Ola, moi boa tarde a todos e a todas, señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento de Galicia, autoridades, convidados e convidadas. Benvidos a este acto tan especial que estamos compartindo tamén cos espectadores da Televisión de Galicia, cos ointes que nos seguen dende a Radio Galega e tamén coas persoas que nos seguen a través da web do Parlamento. Hoxe, como cada ano, dende hai xa unha década, o Parlamento de Galicia entrega a súa medalla. Faino na data na que se conmemora o aniversario da promulgación do Estatuto de Autonomía, do que se cumpren 45 anos. É un recoñecemento outorgada dende a mesa desta Cámara Autonómica para poñer en valor as institucións, as persoas físicas ou xurídicas que destacan polo seu servizo a Galicia, pola súa contribución á consolidación da institución parlamentaria e tamén da autonomía galega. Este ano, a mesa da Cámara acordou por unanimidade a concesión da súa máxima distinción ás 9 deputadas autonómicas da cuarta legislatura que hai 30 anos participaron na Conferencia Mundial da Muller, auspiciada pola UNESCO e celebrada en Beijing, así como tamén a exconselleira deputada Manuela López Besteiro. Esta distinción recoñece o seu labor pioneiro mais o seu compromiso a favor das políticas de igualdade. Elas abriron camiño, xa que aquel cumio celebrado hai 3 décadas marcou un punto de inflexión na axenda dos dereitos das mulleres e o seu eco chegou á política galega grazas ás deputadas que hoxe homenaxeamos. Un día, por tanto, de tributo e tamén de celebración, onde non falta tampouco a música galega da man doutra muller, Sabela Ramil, que nos vai interpretar a peza A quen ignora. Fun arte viva, mais fun muller, os vosos ollos non sabían ver. Vía beleza, pintaba o mundo, era invisible, foi un triunfo vibrante. Vibrante, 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 surrealista, chea de cores, fixen as formas das vosas dores, cunchas con filo, mares vermellos, fixen un mundo do meu desexo vibrante. O meu desexo vibrante, vibrante. Pinto o mar no ceo, pinto o sol na sombra, os rostros que me ignoran non ven, non ven, non ven, non ven. Pinto o mar no ceo, pinto o sol na sombra, os rostros que me ignoran non ven, non ven, non ven. Fun colorista da gran verbena, en cada trazo a miña alma espera. Rompín as formas, criei-me nelas, de min non fala, mais o meu mundo é vibrante. Vibrante, mais o meu mundo é vibrante. Vibrante. Pinto o mar no ceo,
na sombra, os rostros que me ignoran, non ven, non ven, non ven, non ven. Pinto mar no ceo, pinto sol na sombra, os rostros que me ignoran, non ven, non ven, non ven, non ven. Pinto mar no ceo. Yo digo que sí, el género es la suma de ciencia y conciencia que averigua el futuro y que si actuar la causa que determina el mañana, son las masas intelectuales las que están realizando la transformación de la tierra. Pinto mar no ceo, na sombra. Preciosa actuación de Sabela Ramil, moitas grazas. Recibimos agora neste escenario o secretario da Mesa do Parlamento, don Julio García Comesaña, que dará lectura ao acordo de concesión da medalla do Parlamento de Galicia 2026. O abeiro do establecido no artigo 11 do Regulamento das distincións e condecoracións do Parlamento de Galicia, a Presidencia da Cámara propúsolle á Mesa do Parlamento de Galicia a concesión da medalla do Parlamento de Galicia ás deputadas autonómicas da cuarta legislatura participantes na cuarta Conferencia Mundial da Muller celebrada en Beijing en 1995. A maioría delas pertencentes á primeira Comisión Parlamentaria para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres, así como a deputada e exconselleira Manuela López Besteiro. Un gran fito da Cámara Galega que merece ser tido en conta foi a constitución en 1994, por unanimidade dos tres grupos políticos, da Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, convertendo o Parlamento de Galicia en pioneiro en dotarse de dita comisión. Esta comisión aprobou a declaración conxunta para presentar na Conferencia Mundial da Muller que se celebrou en Beijing en 1995. A proposta elaborada contou co respaldo total das deputadas a un texto que reclamaba, entre outras cousas, a elaboración, discusión e publicación dunha Carta dos Dereitos das Mulleres. As deputadas compoñentes da Comisión para a Igualdade e 3 deputadas do Grupo Parlamentario Popular de Galicia viaxaron a Pequín para defender esta declaración. Nesta senda tamén cabe resaltar o traballo da deputada Manuela López Besteiro, do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, que impulsou na terceira legislatura, como portavoz de Igualdade, a proposición de lei do Servicio Galego de Promoción da Igualdade do Home e da Muller, aprobada no Parlamento en sesión plenaria o 18 de decembro de 1990. Así se crea, por primeira vez, na Xunta de Galicia, unha dirección xeral dedicada á promoción da igualdade, dando lugar a programas de acción positiva para as mulleres da Comunidade Autónoma de Galicia. No ano 2025, cumpríronse 30 anos da coñecida como Conferencia de Beijing, de 1995, polo que consideramos un acto de xenerosidade, xusticia e recoñecemento visibilizar o traballo inédito e pioneiro que fixeron estas deputadas de distintos grupos políticos, xa que supón mandar unha mensaxe positiva e de consenso en momentos tan convulsos e polarizados. Cabe recordar que o 25 de outubro de 1995 o Parlamento de Galicia acordou ratificar unánimamente a Declaración Parlamentaria de Beijing, adoptada na conferencia, e que os representantes dos 4 grupos parlamentarios da vixente legislatura asinaron nun acto conmemorativo desta conferencia celebrada no Parlamento de Galicia o 14 de novembro de 2025 o manifesto de Beijing a Galicia, un compromiso que sigue en pé como recoñecemento ao legado
das que nos precederon e coa determinación de refrendar a folla de ruta que 30 anos despois continúa a guiarnos. Visto o disposto nos artigos 8 e 15 do Regulamento das Distincións e Condecoracións do Parlamento de Galicia, a Mesa da Cámara, por unanimidade, na sesión do 24 de febreiro de 2026, adopta o seguinte acordo. Concederlles a Medalla do Parlamento de Galicia 2026 ás deputadas autonómicas da cuarta legislatura participantes na cuarta Conferencia Mundial da Muller celebrada en Beijing en 1995, a maioría delas pertenecentes á primeira Comisión Parlamentaria para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres. Dona María José Ares Casal, Dona María Teresa Fernández Piñeiro, Dona Pilar Pedrosa González de Castejón, a título póstumo, Dona María Fernanda Cerviño Vilaverde, Dona María Elisa Madarro González, tamén a título póstumo, Dona María Josefa Porteiro García, Dona María Antonia Álvarez Yáñez, Dona María Pilar García Negro, Dona María Olaya Fernández Davila, así como a deputada e exconselleira Doña Manuela López Besteiro. Santiago de Compostela, 6 de marzo de 2026, Miguel Ángel Santalices Vieira, presidente. Moitas gracias. Moitas grazas. Tempo agora de escoitar novamente a música de Sabela Ramil, que desta volta interpretará a peza Nai. Usurpados, sustentos desprotegidos, labranzas esquecidas, loitas desestimadas, paraísos con dono, pedras que berran, autoras sen alento para seguir, rúas molladas de choiva que alerta, os mares tinguidos preguntan por qué, mais con iso nosa nai ama, mais con iso nosa nai ama. Nai de mares e de mares, nai de lumes e alumiños, nai de todas, nai de, nai que medra, nai esperta. Terras que acollen sorrisos e dores, matriarcas, airiños, feridas e albores, senlleiro poder de non naufragar, forza mareira que arrastra o mar, rúas molladas de choiva que arroupa, cantos que avivan o noso querer, e con iso nosa nai ama, e con iso nosa nai ama. Nai de mares e de mares, nai de lumes e alumiños, nai de todas, nai de, nai que medra, nai esperta, nai de mares e de mares, nai de lumes e alumiños, nai de todas, nai de, nai que medra, nai esperta, nai cuidada, nai que vive, nai de alento, nai refugio, nai cuidada, nai que vive, nai de alento, nai refugio, nai
Nesta ocasión, este 2026, reciben a Medalla de Galicia 10 mulleres de distintas sensibilidades e cores políticas, unidas por compartir un espazo común en torno ao consenso e a defensa das políticas de igualdade. Imos coñecer agora un pouco máis da súa contribución a este propósito. No último cuarto do século XX, as Nacións Unidas organizaron 4 conferencias mundiais sobre a muller. A máis importante celebrouse en Beijing en 1995. Acaudou unha asistencia sen precedentes, 17.000 participantes e 30.000 integrantes de centos de organizacións de todo o mundo. Compartían unha mesma ilusión, conseguir a igualdade entre homes e mulleres na dimensión xurídica e práctica. A declaración final de Beijing, asinada por 189 países, marcou a axenda política das seguintes décadas, enfocada a impulsar medidas a prol da igualdade e do progreso das mulleres. Galicia non foi allea a todo ese proceso, de feito foi pioneira. Un ano antes, en 1994, se constituíra no Parlamento unha comisión para a igualdade e para os dereitos das mulleres, convertendo a Cámara Galega na primeira en España en poñer en marcha un órgano así. A Comisión para a Igualdade estaba integrada por 6 deputadas, María Xosé Ares e María Teresa Fernández Piñeiro do Grupo Popular, María Xosé Porteiro e María Antonia Álvarez Yáñez do Grupo Socialista, e María Pilar García Negro e María Olaya Fernández da Vila do BNG. Todas elas aprobaron unha declaración para presentar na Conferencia da Muller de Beijing. O texto poñeu acento na supresión legislativa de toda discriminación que obstaculizase o acceso das mulleres a calquera posto laboral ou político. Ata Beijing se desplazaron as 6 deputadas da Comisión da Igualdade, ademais doutras 3, Pilar Pedrosa, María Fernanda Cerviño e María Elisa Madarro. Volveron dese cumio coa pegada de ter asistido a un evento histórico e coa ilusión de trasladar moitas desas ideas ás políticas que se desenvolveron despois en Galicia. Máis tarde, en outubro de 1995, o Parlamento de Galicia acordou unanimemente ratificar a Declaración de Beijing. As medallas do Parlamento de Galicia recoñecen o traballo desas mulleres e tamén o da deputada Manuela López Besteiro, que impulsara na legislatura anterior unha proposta que foi o xérmolo da primeira Dirección Xeral de Igualdade no Goberno galego. Esa iniciativa deu lugar a programas para fomentar o emprendemento feminino, o asociacionismo no rural ou as primeiras medidas para combater a violencia contra as mulleres. Pois ben, xa coñecemos un pouco máis polo miúdo as galardoadas este ano coa Medalla do Parlamento 2026. Imos agora dar comezo co acto central, a entrega das distincións ás premiadas. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María José Ares Casal. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Teresa Fernández Piñeiro.
O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a título póstumo a dona Pilar Pedrosa González de Castejón. Recolle a súa filla, dona Pilar Garaizábal Pedrosa. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Fernanda Cerviño Villaverde. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a título póstumo a dona María Elisa Madarro González. Recolle a súa filla, dona Elisa Rois Madarro. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Josefa Porteiro García. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Antonia Álvarez Yáñez. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Pilar García Negro.
O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona María Olaya Fernández da Vila. O Parlamento de Galicia entrega a súa medalla a dona Manuela López Besteiro. Parabéns a todas e a continuación podemos escoitar a unha representación das galardoadas. Ten a palabra en primeiro lugar dona María Pilar García Negro en representación das deputadas do Bloque Nacionalista Galego. Presidente do Parlamento, Presidente da Xunta, membros da Mesa do Parlamento, deputadas e deputados, autoridades, diferentes representacións sociais presentes, amigas e amigos. As primeiras palabras, pola miña parte, son naturalmente en nome da compañeira Olaya Fernández da Vila e de mí mesma, de agradecemento ao Parlamento pola concesión desta distinción, desta medalla, que queremos pensar que vai para alén das persoas individuais aquí premiadas, que se premia unha loita necesaria. Efectivamente, xa como foi aquí dito, en 1993 propuxemos a creación da Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres. Ela foi constituída formalmente en 1994. Resultou ser a que acolleu un abano de representacións sociais, sindicais, empresariais, veciñais, feministas, femininas, mesmo mulleres rurais, congregacións religiosas, etc. máis ampla, un abano social, como digo, máis amplo de todas as comisións de investigación e de estudo que nesta casa existiron. Daquela xa lembrábamos algo que é atinente, que é oportuno recordar, e é antecedentes nosos históricos, da historia xenuína, da historia auténtica da Galiza. Xustamente o ano en que nos encontramos, en 2026, cúmprense 300 exactamente da publicación do Teatro Crítico Universal, do inicio da publicación do Teatro Crítico Universal do Padre Feixóo, co seu discurso en defensa das mulleres, con este título exacto. Naturalmente, se pasamos ao século XIX, o nome glorioso, naturalmente intransferible de Rosalía de Castro, non só o debemos considerar ou estimar como inauguradora da literatura galega contemporánea, senón da mesma historia contemporánea da Galiza. E aí recordamos, como non, o seu feminismo medular, absolutamente. En 1918, a primeira Asamblea Nacionalista celebrada en Lugo
establece como primeiro principio político a igualdade das mulleres, 1918. Pero poderíamos evocar tamén aquí nesta Cámara as sombras, que non fantasmas, de tantas e tantas mulleres sen nome coñecido que agora a memoria histórica está afortunadamente lembrando e homenaxeando, que son referentes fundamentais da historia contemporánea da Galiza. Loitas contra os consumos, loitas polo pan, en contra da carestía, do prezo do trigo, por tantos motivos que tiñan a ver con a situación de explotación económica e social. Mulleres efectivamente descoñecidas da Coruña, de Lugo, de Ferrol, de Oseira, de Nebra, de Sofán, de Sobredo. Por tanto, a ninguén debería extrañar en 1995 que unha representación das deputadas, das representantes públicas galegas, acudísemos como tal, como Galiza, a Beijing, a cuarta conferencia mundial, organizada pola ONU. E aí verificamos como a transversalidade da problemática feminina que nos defendíamos, que debía ser atendida por todos os departamentos de goberno, pois foi un principio claramente aprobado. Ao igual que a inclusión da loita feminina e feminista, pois directamente relacionada cos dereitos humanos. E ben, 30 anos despois, o feminismo deixou de ser xa un disfemismo e pasou a ser mesmo un elemento do catálogo democrático habitual. Que acontece? Que a fachada e o tellado son motivos de mención constante, as triunfadoras, o aumento de representantes públicas, o aumento de empresarias, por exemplo, ou de grandes celebridades. Mais iso é o tellado e a fachada do edificio. Mas o interior do edificio, se a metáfora arquitectónica vale, o interior do edificio continúa ocupado polas nosas conxéneres, pola maioría social feminina, pola masa traballadora feminina. E aí reina aínda, infelizmente, unha división sexual do traballo que non é nada edificante. Por iso, esa loita debe ser efectivamente necesaria. Eu congratúlome de que cabezas e maus galegas foron pioneiras na elaboración de leis, de iniciativas de control, de iniciativas de impulso desde este Parlamento, que chegaron tamén ao Congreso dos Deputados no Estado, e sobre temas tan sensíveis como a modificación do Código Penal ou a Lei de Corresponsabilidade Laboral e Familiar. Por tanto, esa bella reclamación de voz, voto e veto aplicada ás mulleres e a nosa lexítima, que debe ser legal, capacidade de decisión, continúa vixente e continúa sendo obxeto de reclamación para tantas e tantas mulleres de nós, da Galiza, da nosa nación e do mundo. Obrigada a todas e todos vostedes. Moitas grazas. Tempo agora para escoitar a dona María Josefa Porteiro García en representación das deputadas do Grupo Socialista. Presidente da Xunta, Presidente do Parlamento, autoridades, todo o público presente, traballadoras e traballadores desta casa, grazas. Non podo dicir moito máis porque me pode emoción. Grazas. Na historia do pensamento e da súa expresión a través da palabra oral e escrita, apenas apareceron ata aí ben pouco en termos históricos exemplos de mulleres. Para a construción dun discurso público propio foi preciso conquistar o dereito á educación e a normalización do acceso á expresión oral, literaria, artística, como pasos previos á máis recente participación no ámbito da moral, laica ou relixiosa, do coñecemento, a cultura, a economía, o mundo laboral e a política. Ou o que é o mesmo, da influencia,
do prestixio e do poder. Só nos 2 últimos 200 anos produciuse un cambio que muda radicalmente as sociedades e se consolida cando as mulleres comezamos a participar na construción dun discurso incluinte de e deste o xénero e nos incorporamos a empurróns ao escenario público. Hai 50 anos, en 1975, producíronse os primeiros cambios a prol dos dereitos das mulleres no Estado español. Ata entón tiñamos unha cidadanía amputada que nos consideraba menores ou menos capacitadas ca os homes da nosa idade. 20 anos despois, en 1995, mulleres de 189 países reunímonos en Beijing, convocadas por Nacións Unidas, consensuando unha folla de ruta común para construirmos sociedades máis xustas, representativas, equilibradas. Foron datas emblemáticas que marcaron procesos de cambio que non debera retroceder, mas os retos actuais son enormes e a ollada retrospectiva debera servirnos para non desfalecer, para lembrar que a vontade dos povos e a democracia son instrumentos imprescindibles para garantir que o futuro non se parecerá ao pasado. As 9 galegas que estivemos no cuarto cumio de Beijing asomámonos a unha xanela na que se albiscaban tempos novos, na que nos sentimos parte dunha comunidade extendida, imparable, necesaria para o beneficio da humanidade. E desde Galicia levamos unha mensaxe unida, consensuada, ilusionada e trouxemos folgos, ideas, propostas, proxectos que fomos espallando por todo o territorio, por cada concello onde se nos convocou. A convivencia de 9 deputadas de 3 forzas políticas con representación parlamentaria, ben acompañadas e asesoradas por unha funcionaria desta casa, foi un exemplo de irmandade e de complicidade. Os afectos precisan de cuidados e a política non é sempre o mellor espazo para quererse, para axudarse. Por iso esta viaxe ten algo tamén de exemplar, de motivador. Discrepar é saludable, negociar tamén o é, consensual para que dicilo. Daquela viaxe quedou unha resolución parlamentaria debatida e votada a posterioridade que tivo a quiescencia de todos os grupos políticos. Galicia estivo á altura dun momento único para a comunidade internacional, pero non é un mérito que sume individualidades, foi o produto dunha conspiración positiva, productiva, exemplar, da que hoxe recibimos unha compensación inigualable. Compartimos esta altísima distinción tamén ca compañera deputada que fora daquela responsable política na Xunta de Galicia. É unha honra inmensa. Hoxe, máis que nunca, temos de defender a igualdade de dereitos para todos os seres humanos, de calquera sexo, raza, orixe e condición, e denunciar, excluir e rematar cos delincuentes que gardan os tesouros gañados con estafas e mentiras nas covas tecnolóxicas dos ladróns de Alibaba. Porque, como advertiron Victoria Camps e Luis Antonio Espino, a falta de castigo aos gobernantes que minten erosiona a confianza pública e fomenta unha cultura de impunidade, porque a mentira como arma do poder é especialmente perigosa en contextos populistas onde se utilizan sistemáticamente para dividir e confundir a sociedade. Remato lembrando algo que me trouxen de Beijing. Unha participante nigeriana lembrou unha cita famosa de Audre Lorde a efectos de construir un novo espazo de liberdade para as mulleres. Dicía Lorde que as ferramentas do amo nunca desmontarán a casa do amo. Poida que sexa así, mas a experiencia de Beijing eu quito a ensinanza de que as ferramentas non teñen culpa. O importante é quen, como e para que se manexen. Neste caso, a ferramenta foi o espazo democrático que supón unha cámara elixida polo povo. Grazas a este povo que nos dá pertenza, legitimidade e motivos para seguirmos querendo converter as utopías en realidade. Moitas grazas. E, por último, escoitamos a dona Manuela López Besteiro en representación das deputadas do Grupo Popular. Señor presidente da Xunta, señor presidente do Parlamento, autoridades, diputados e diputadas, señoras e señores, síntome moi honrada de poder agradecer ante vostedes o que significa recibir a medalla do Parlamento de Galicia e facelo, ademais, en representación de diputadas que foron as miñas compañeiras no traballo
no esforzo e na ilusión compartidas por construir unha Galicia mellor impulsando ao mesmo tempo a igualdade entre homes e mulleres, entre galegas e galegos. Hoxe celebramos que hai xa moitos anos aprobouse o Estatuto de Autonomía, instrumento piar e cerne do desenvolvemento da nosa comunidade. E o amparo dese estatuto, artigos 4, 1 e 2, que recollen a obriga de que os poderes públicos leven a cabo accións encamiñadas a promover as condicións de igualdade e remover os obstáculos que as impidan, aprobouse en xaneiro do ano 91 nesta Cámara o primeiro organismo autónomo de promoción da igualdade e se nomeou polo Goberno a primeira directora xeral adscrita entón á Consellería de Traballo, conselleiro ex. E no ano 94 creouse a Comisión Non Permanente para o Estudio e Promoción dos Plans de Igualdade en Galicia. Ambas as dúas foron iniciativas deste Parlamento, que logo foron seguidas por moitas outras en defensa dos dereitos das galegas. Permítanme felicitar as compañeiras daquela pioneira Comisión Non Permanente que tiña por norma o consenso e que presentou na Conferencia Internacional da Muller en Beijing unha declaración conxunta sobre os dereitos das galegas en setembro do ano 95, a que seguiron outras accións parlamentarias que culminaron na aprobación da Lei de Igualdade no ano 2004. Aínda hoxe, merece a pena ler o dictamen dese mesmo ano sobre a prostitución e o seu debate entre abolicionismo ou regulación, que foi tarefa desa comisión. Gracias, presidente, e gracias á mesa por recordar tantos anos despois aqueles pasos iniciais. Moitas gracias. Levo no corazón as queridas amigas e compañeiras Pilar Pedrosa e Elisa Madar. Con elas tiven a honra de chegar ao Parlamento na primeira legislatura do presidente Fraga, novatas as tres. Éramos 9 deputadas en total e 64 deputados. E tiñamos claro que algo había que facer e había que facelo pronto. E apoiáronme, axudáronme e defendéronme na presentación da proposición de lei citada, algo pouco habitual naquel momento. Crear un organismo autónomo, unha dirección xeral, mediante unha proposición de lei en lugar dun proxecto de lei do Goberno. Señoras e señores, Galicia xa existía antes do Estatuto, pero medrou e fíxose adulta gracias a él e á labor do Parlamento e do Goberno e das súas institucións. Os homes e mulleres de Galicia xa traballaban antes pola nosa terra. As galegas facíano arreo, e aínda que eu dubido que se pudera chamar aquelo matriarcado como se facía, porque, por exemplo, a titularidade compartida de explotacións agrarias non se aprobou hasta o ano 2011. Penso que axudamos e axudaron a que poderan irse apoiando en leis e órganos de goberno para conquerir a igualdade real. Dende a miña idade, que xa ven que non é pouca, gústame pensar que na Consellería creamos servicios que aínda agora perduran. O EMEGA, da axuda a emprendedoras, os centros de información á muller, que agora son moitos máis, el IN, que ademais os hai móviles para as zonas despobladas, gracias, conselleira, as garderías, hoxe escolas infantís, moitísimas máis, e ademais gratuitas, antes non o eran, e moitas máis cousas. Pero non estábamos solas.
Permítanme dar as gracias a tantas e tantas asociacións de mulleres que axudaron a mellorar Galicia e a medrar nos seus dereitos. Remato. Galicia seguirá avanzando e as mulleres galegas seguirán esforzándose porque aínda na sociedade quedan zonas grises, eu diría que casi negras, como a violencia sexual e a violencia vicaria. Debemos erradicala, pero como? Pregúntome, que pasa ca xuventude e o uso das redes como mecanismo de intromisión na vida das adolescentes e algúns outros máis? Traballo, señorías, quédalles. Eu só podo decir moitísimas gracias. Parabéns de novo a todas e grazas por estas emocionadas e emocionantes palabras que dan conta do sentir destas 10 mulleres que abriron camiño a prol da igualdade e dos dereitos de todas nós. E agora recibimos de novo a Sabela Ramil que nos vai interpretar a peza Cerca de ti. Se pode romper. Creo que me miras con orgullo, entendes? Cando solto algunha vagoa, lamesme as feridas. Dasme un pico e creo que eres vontade infinita, entendes? Cando o mundo se despista, faz que sexa libre. Das un brinco, se me recosto contigo, todo para. Se camiñas o carón, todo anda. Se me recosto contigo, todo para. Se camiñas o carón, todo anda. Se estou cerca de ti, xa non se pode romper. Se voltas comigo, dasme un bico. Se estou cerca de ti, xa non se pode romper. Se voltas comigo, dasme un bico. Miro como respiras tranquilo, entendes que o meu colo teu abrigo, xa non hai vacío. Dasme un sitio, respiro, entendes que un paseo polo río apaga o máis sombrío, nada xuzga, sempre estás comigo. Se me recosto contigo, todo para. Se camiñas o carón, todo anda. Se me recosto contigo, todo para. Se camiñas o carón, todo anda. Se estou cerca de ti, xa non se pode romper.
se pode romper. Pois tras esta peza musical enciamos xa a recta final deste acto de celebración. Aproveito para dar as grazas a todas e a todos os asistentes e a todas as premiadas. Parabéns novamente. E grazas tamén a cantos nos acompañaron a través da Televisión de Galicia, da Radio Galega e tamén da web do Parlamento de Galicia. Interven agora para pechar este acto o presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Ángel Santalices Vieira. E para rematar, e como xa é tradición, pecharemos coa interpretación do himno galego na voz, novamente, de Sabela Ramil. Moi boa tarde. Bueno, boa tarde. Permítame saludo que vai ser un pouco longo, pero ten que ser así, xa saben como isto. Presidente da Xunta, galardoados coa medalla e fillas das galardoadas finadas, alcaldesa de Santiago, vicepresidenta do Congreso dos Deputados, xeral xefe do mando de apoio á manobra, conselleiros e conselleiras da Xunta de Galicia, Mesa do Parlamento de Galicia, expresidentes do Parlamento, Valedora do Pobo, Conselleiro Maior de Contas de Galicia, Presidenta do Consello da Cultura Galega, portavoces dos grupos parlamentarios, senadores, deputados do Congreso e do Parlamento de Galicia, Presidente do Consello Consultivo do Consello Económico e Social, secretarios xerais, delegado territorial da Xunta en Ourense e directores xerais da Xunta, reitor da Universidade da Coruña, delegado de Defensa, xefe superior de Policía e representante da Comandancia da Guardia Civil de Galicia, exdeputados e exdeputadas do Parlamento, autoridades, representacións institucionais, académicas, empresariais, sindicais e dos medios de comunicación. E a todos vostedes tamén, señoras e señores. Permítame que faga tamén un saúdo de agradecemento ao persoal que hasta no día de onte estaban aquí traballando para que todo isto pudera salir, como de momento está saindo, é dicir, ben, que o agradezco ao persoal do gabinete, ao persoal do Parlamento, ao persoal da Televisión de Galicia e aos responsables tamén da parte musical. Moi boa tarde e benvidos á Casa de Todos, os galegas e galegos, nesta xornada que compartimos para entregar a máxima distinción que otorga o Parlamento de Galicia. Saúdo tamén o tempo a cantos hoxe escolleron acompañárenos a través da Televisión de Galicia, Radio Galega ou a través da web do Parlamento de Galicia. Logo de edicións anteriores, na que esta medalla ten recoñecido o esforzo e a contribución de persoas e de institucións o afianzamento do noso autogoberno, hoxe poñemos o foco nas deputadas da cuarta legislatura que hai 30 anos participaron na cuarta Conferencia Mundial da Muller celebrada en Beijing, dando voz ás mulleres galegas para avanzar na igualdade de xénero e situalas no merecido centro de todas as políticas públicas. Xunto a elas, Manuela López Besteiro, exconselleira, que como deputada da terceira legislatura impulsou neste Parlamento a creación do primeiro departamento con rango de Dirección Xeral na Xunta de Galicia dedicado á promoción da igualdade entre homes e mulleres. É así como hoxe damos cumprimento o compromiso previsto no noso regulamento para distinguir aquelas institucións ou persoas físicas ou xurídicas que se fan merecedoras da consideración honorífica dos representantes lexítimos do pobo galego
por se teren distinguido ao servicio da comunidade autónoma ou pola súa especial relación ou vínculo co Parlamento. Facémolo nunha data tan destacada como a de hoxe, cando o noso estatuto cumpre 45 anos de vixencia e plena madurez nas que os galegos e galegas vimos medrar a nosa autonomía. A historia desas máis de 4 décadas de autonomía é a historia dun éxito, dun punto de encontro que deu paso a unha etapa de autoestima, estabilidade e progreso. É a historia que fomos e do que somos. Esa estabilidade política e social que nos caracterizan, xunto coa lealdade institucional, son as que nesta etapa de certa convulsión xeral permiten a Galicia permanecer afastada das tensións e das polarizacións que condicionan outros escenarios xeográficos. Se Galicia posúe e exerce unha autonomía plena con sólidas institucións de autogoberno, incluído este Parlamento, é consecuencia do Estatuto que hoxe conmemoramos. Hai que lembrar sempre, e moi especialmente no día de hoxe. Son un firme defensor do autonomismo, gracias ao cual acadamos as transferencias que nos permiten xestionar máis de cerca as nosas necesidades. En este caso, eu como sanitario penso que demos un paso importante e que coas transferencias sanitarias rematamos coa mendicidade de andar pedindo asistencia sanitaria fora de Galicia. E hoxe, ao contrario, son moitos os pacientes de outras autonomías que veñen aos nosos centros asistenciais hospitalarios. Falo, neste caso, como un observador privilexiado que fun, porque vivín a pretransferencia e vivín a transferencia. Nesta celebración é obrigado para min lembrar tamén a don Ramón Otero Pedrallo, ao que dedicamos este ano o Teriano, por acordo unánime de todos os grupos parlamentarios. El participou activamente na campaña do plebiscito do Estatuto de Galicia de 1936, compartindo, como todos os galeguistas, a alegría daquel triunfo que foi breve, mas tamén o xerme da nosa autonomía. Mágoa que non vivise para ver os froitos dos seus sacrificios, nunca recompensados, e os de tantos outros aos que debemos a preservación dos nosos sinais de identidade e a contribución ao deseño do marco democrático que propiciou a nosa autonomía política dentro do marco da Constitución. Toda a historia é construída cada día sobre a base de pequenos e de grandes xestos protagonizados tanto por persoas con nome e apelidos como por homes ou mulleres anónimos. Pero tamén é certo que a historia necesita ser compilada, transmitida e a quen nos suceda. E como dixera o profesor Francisco Puig Muñoz, que fora secretario da Comisión Redactora do Estatuto de Autonomía, ninguén debe conformarse con seguir as pegadas que outros andaron antes, sen intentar, cando menos, abrir un pouco máis de camiño para os que veñan detrás. Nese camiño foi no que se atoparon as mulleres que hoxe homenaxeamos como protagonistas dun fito histórico como foi a súa participación hai 30 anos na Conferencia Mundial de Mulleres de Beijing e no caso de Manuela López Besteiro o seu traballo para impulsar a creación do primeiro Departamento para a Promoción da Igualdade no seo da Xunta de Galicia. Hoxe queremos visibilizar o noso recoñecemento que é o de todos os galegos e galegas o dignísimo papel que levou as deputadas María Xosé Ares Casal, María Teresa Fernández Piñeiro, Pilar Pedrosa González de Castejón, María Fernanda Cerviño Villaverde, Elisa Madarro González do Grupo Popular e María Xosé Porteiro García e María Antonia Álvarez Yáñez do Grupo Socialista e María Pilar García Negro e Olaya Fernández da Vila do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.
Elas fixeron oír as súas voces nunha conferencia internacional que marcou nos anos seguintes e aínda o día de hoxe o devir das políticas a prol da igualdade de xénero. Compre xa que logo recoñecer o seu compromiso e o seu esforzo para aparcamos as lexítimas diferencias ideolóxicas e acadarnos consenso necesario na procura do ben común. Todas elas, sen dúbida, un exemplo que paga a pena ter tido en conta máis aínda nestes tempos que nos toca vivir. Grazas a todas as que nos acompañan e as que non puideron estar hoxe connosco. Como presidente do Parlamento, e incluso antes, podo dar fe daquele espírito de Beijing pervive inda a día de hoxe nesta Cámara, na que as voces de deputados e deputadas resoan en debates intensos, pero na que tamén sempre atopan un espazo sano para propiciar o consenso ou un punto de encontro que a sociedade nos demanda. Neste caso, especialmente orgulloso me sinto dos debates sobre a igualdade. Son sempre positivos, sempre topan un oco para o acordo. Hai tan só uns poucos meses, con ocasión do 30 aniversario da Conferencia de Beijing, tivemos ocasión de escoitar nesta mesma sala as súas experiencias. E ao mesmo tempo puidemos reafirmar nun manifesto conxunto asinado por todas as forzas parlamentarias que continúa en pé aquel compromiso que supuxo un punto de inflexión e inspirou políticas e cambios sociais na loita común pola igualdade. A participación das nosas deputadas en Beijing marcou un fito que forma parte da nosa historia, un punto de partida para avanzarmos no compromiso de igualdade e nos dereitos de todas e de todos. A verdade e a igualdade son dúas verbas intrínsecamente unidas. Somos máis libres cando somos máis iguales. Os avances desde Beijing están á vista de todos. Chega con botarnos unha ollada á composición do Parlamento hai 30 anos, cando as mulleres só ocupaban un 16% dos escanos nos que hoxe son unha clara maioría. Cando as deputadas galegas levaron a Beijing o acordo unánime das forzas parlamentarias acadado no seo da Comisión para a Igualdade desta Cámara, daquela a primeira e única comisión destas características operativa nun Parlamento, nin siquera a Conferencia Mundial que reunir representantes de 189 gobernos consideraba un foro específico de legisladoras. Foron a súa determinación, a súa dignidade e o seu compromiso os que o levaron a se inscribiren no apartado das organizacións non gubernamentais. Participaron deste xeito cunha proposta específica para a elaboración dunha Carta dos Dereitos das Mulleres, que sería remitida a todas as institucións gubernamentais e públicas con responsabilidade na execución de políticas relativas á muller. Posteriormente, o 25 de outubro de 1995, o Parlamento de Galicia acordou por unanimidade ratificar o acordo da Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres relativo á Declaración Parlamentaria de Beijing adoptada na Cuarta Conferencia Mundial da Muller. Se nos detemos a reflexionar sobre os avances realizados en favor da igualdade de xénero desde que se adoptou a Plataforma de Acción de Beijing, podo afirmar que foron moitos e aí radica o poder dos acordos e a acción de compartilos. Galicia foi pioneira en 1994 ao se dotar da Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres. Tamén a primeira en aprobar a Axenda de Beijing. E consonte ás obrigas recollidas no noso estatuto, vense comprometendo desde sempre de xeito exemplar en defensa da igualdade que non é nin máis nin menos que en defensa dos dereitos humanos. Dando resposta a aquel compromiso de concretar medidas e unha demanda social colectiva, aprobamos a Lei para a Igualdade de Mulleres e Homes e a Lei do Traballo en Igualdade de Mulleres en Galicia, así como a primeira Lei para a Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, alén de outras moitas medidas de impulso que supuxeron avances moi significativos nestes eidos
que continúan a ser prioritarios para o legislativo. Transcorridos 3 decenios daquela declaración que trouxo consigo avances destacados para mulleres e nenas de todo o mundo, non hai dúbida ningunha de que, como xa dixe noutra ocasión, ningunha democracia pode considerarse completa sen a participación e a acción das mulleres. A esta reflexión quero hoxe, cando celebramos o aniversario da nosa norma institucional básica e observamos con inquietude a agitación política que nos invade, engadir a 2 profesores de Harvard, Steven Levitsky e Daniel Ziblatt, que din: ningún dirixente político por sí propio pode poñer fin á democracia e tampouco ningún líder político pode rescatala sen a cidadanía. A democracia é un asunto compartido. O seu destino depende de todos nós. Bejín foi un punto de partida e o traballo das mulleres que hoxe reciben a medalla do Parlamento de Galicia. Un exemplo de continuidade, de esforzo de todas as mulleres que loitaron pola liberdade e fixeron posible a Galicia de hoxe. A todas elas, grazas sempre. A todos nos corresponde responder a ese legado co noso traballo, moi especialmente desde as administracións públicas, para que todas as nenas e mulleres de Galicia poidan vivir e decidir en liberdade e ocupar espazos libres de calquera discriminación ou tipo de violencia. Parabén a todas, unha vez máis, e moitas gracias a todos vostedes. Permítame que o saludo, ainda que foi tan longo, acabo de velo, e eu non podo deixar de saudar ao señor arzobispo, porque o señor arzobispo é ourensano igual que a mí, e ainda temos que facer algo de patria. Gracias. Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado monótono fungar no teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non des a esquecemento da inxuria o rudo encono, despertado teu sono, fogar de Breogán. Os bons e xenerosos a nosa voz entende, e con arroubo atende o noso ronco son. Mais os ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non os entenden non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas